Malas novas para os mariscadores noieses. A presenza da Marea Vermella obriga-os a manter paralizada uns días máis a campaña extractiva. As últimas análises realizadas polo Pósito e remitidos tanto ao Intecmar como a un laboratorio privado evidenciaron a presenza da toxina na ría. As chuvias caídas nos últimos días e a baixada de temperaturas parece que axudaron a rebaixar os niveis da Marea Vermella, pero aínda será necesario que baixen un pouco máis para poder abrir as concesións. A intención do Pósito noiés pasa por volver a repetir estas probas nos próximos días, pero xa a últimos de semana parece xa bastante complicado que reabra esta semana, o ter que producirse dous resultados negativos consecutivos. Son xa máis de 15 días que os mariscadores non poden saír a faenar, o que supón para eles unha considerable merma de ingresos. As cifras que manexa a propia confraría rondarían os 3 millóns de euros. O patrón maior Santiago Cruz lamentaba esta situación, aludindo á pouca sorte que volven a ter coa toxina, repetíndose unha situación moi semellante á vivida o pasado ano. Por esta razón, dende o Pósito noiés estánse a estudar tamén outras alternativas para que as consecuencias da toxina non sean tan graves en episodios futuros. Unha das medidas a introducir sería a realización das análises tamén nas fins de semana, para evitar situacións como as vividas o pasado 3 de outubro, xornada na que os mariscadores realizaron o seu traballo habitual, e unha vez en terra decretouse o peche dos bancos, polo que houbo que devolver o produto ao mar.